que ten entre os seus clientes varios servicios públicos de Galiza, especialmente os Sergas e a Consellería de Educación. En Ourense, concesionaria de limpeza dos colexios públicos. En Lugo, de varias delegacións da Xunta. En Pontevedra, na Coruña, ten dez servicios tanto da Xunta como dos distintos concellos. Pero a conducta delincuente de Linorsa non é recente. No ano 2011, Linorsa despide a unha persoa do Comité de Empresa por mor de unha folga. Posteriormente, despide a traballadoras que estaban en folga apoyando a súa compañeira despedida. Esa actitude antisindical de Linorsa, conocida por todas e por todos, pero ademais unha actitude moito máis criticable cando estamos falando de traballadoras con contratos de fixas discontinuas e que, polo tanto, moitas delas non tiñan dereito a desemprego. No ano 2011 tamén a Inspección de Traballo levantou un acta por infracción moi grave de Linorsa por contratar en esa folga onde despediu as traballadoras, contratou a unha traballadora para suplir as traballadoras en folga. Pero no ano 2012 sigue Linorsa e a Inspección de Traballo constata irregularidades en 25 contratos das traballadoras da limpeza que estaban como eventuais e deberían ser fixas discontinuas. Tamén no ano 2012, a CIGA denuncia irregularidades no proceso de adxudicación do servicio da limpeza do Concello de Vigo, xa que a empresa xa estaba fora do concurso por fraude á Seguridade Social. No 2013, os empregados da limpeza dos colexios públicos de Linorsa denuncian atrasos continuados nas súas nóminas. E no 2014, todas as traballadoras de Linorsa sufren reiterados atrasos nas nóminas, ata tal punto que Linorsa empeza a pagar primeiro o 50% da nómina e despois o 25%, sempre cun mes de retraso. E, sin embargo, a Administración Galega e os concellos siguen contratando con Linorsa a limpeza dos centros. A situación de impago de salarios afecta en Galiza a máis de 600 traballadoras e traballadores, os que lle está provocando cando falamos de fixas discontinuos, de un contrato a tempo parcial, con local ingresos mínimos e un personal mayoritariamente femenino, e estes 600 traballadores e traballadoras que levan sin cobrar todos estes meses, dende o ano 2012 que empeza este problema, están nunha situación tremenda. Pero no ano 2015, Facenda lle comunica o Comité de Empresa que ten unha débeda con Facenda de 1,9 millóns de euros. No 2016, sigue mantendo as débedas coa empresa, lle debe os salarios e lle debe a paga extra de decembro de 2015. O Sergas rescinde o contrato cos centros de saúde de Pontevedra e o Salnés e a Consellería de Política Social a resolución dos seus contratos con Linorsa. Pero aínda continúan moitas administracións que teñen contratos con esta empresa que acumula, como acabo de relatar, un longo historial de incumprimentos en materia laboral, de represión sindical e de incumplimento da legislación laboral. A día de hoxe, as traballadoras seguen sin cobrar os salarios debidos á paga de decembro e os atrasos de convenio que tampouco foron aplicados. Resulta cando menos sorprendente que as administracións manteñan vixentes os contratos cunha empresa que sistemáticamente incumple as súas obrigas co personal, tanto no pago de salarios como en outras cuestións laborais. Resulta indignante que a única resposta da Consellería de Educación ás traballadoras de Linorsa que se dirixiu á Consellería foi que a Administración Galega non pode facer nada porque non pode intervir nas relacións laborais entre a empresa privada e o seu personal. É insultante. Non son relacións entre a empresa privada e o seu persoal, porque esa empresa privada foi contratada pola Administración, polo tanto a Administración ten unha responsabilidade directa en que esa empresa privada cumpra a legalidade, non só no pago a Seguridade Social, non só no pago a Facenda, sino tamén no pago aos seus traballadores e traballadoras, que é o único do que a Administración Galega di que non é responsabilidade súa. No resto sí que influye e pon, cando saca os pregos de condicións, que as empresas non poden ter débedas coa Seguridade Social nin coa Administración, pero non se lles ocurre e se niegan insistentemente en recoller nos pregos que a empresa non pode ter débedas cos traballadores nin pode estar sancionada por incumplimentos en materia laboral.
Resulta impresentable que tras varias convocatorias de folgas que afectaron a Linousa ao longo de todos estes anos, o único que fixo a Xunta foi decretar servicios mínimos. Por suposto, servicios mínimos que interesaban á empresa. Pero, ante a insistencia dos sindicatos en convocar folga en Linousa, en denunciar impagos de salarios, en denunciar represión sindical, a Xunta de Galiza nunca se lle ocurriu abrir unha investigación a ver que pasaba en Linousa para que se dera esa situación laboral. Porque realmente o Partido Popular lle importa moi poucos dereitos dos traballadores e as traballadoras. O teño dito aquí máis dunha vez. Vostedes miran para outro lado mentres non se dea esta situación. Así temos que agora nos topamos nunha situación en que as traballadoras teñen que recurrir á lei concursal para reclamar os seus salarios. Unha situación que foi creada como consecuencia dunha reforma laboral bestial contra a clase traballadora que acabou cos dereitos conquistados pola clase traballadora. Vostedes por decreto condenaron a clase traballadora a vivir esta represión e a vivir estos abusos empresariais. E vostedes tamén son os responsables dunha lei concursal que obviou os dereitos dos traballadores e impuso antes os dereitos de outros acreedores. Polo tanto, a nosa iniciativa vai no sentido de que a Xunta de Galicia xa non pode seguir tolerando estas situacións ni en Linousa ni en ninguna outra empresa que traballe para a administración. É unha cuestión de dignidade do propio goberno, é unha cuestión de responsabilidade do propio goberno e é un compromiso que o propio goberno adquire cos traballadores e as traballadoras das contratas que traballan para a administración, porque son responsabilidade deles que se cumplan os contratos establecidos. Polo tanto, presentamos unha iniciativa que o que reclama é que a Xunta se preocupe, a Xunta inste a que se paguen esos salarios, a Xunta anticipe esos salarios do diñeiro que ten que reclamarlle a propia Linousa polo incumplimento do contrato, porque o que non se pode consentir é que os cartos públicos que se lle dan ás empresas que teñen concesións de servicios non se empreguen para pagar as nóminas e as empresas os empreguen nos seus intereses empresariais, abandonando todos os dereitos dos traballadores, incumprindo todos os dereitos dos traballadores e pretendendo que os traballadores e as traballadoras traballen gratis baixo beneplácito do goberno galego. E tamén pedimos que se rescindan xa todos os contratos que Linousa teña coa administración galega por incumplimento do contrato. Son dúas peticións lóxicas, dúas peticións que amparan a clase traballadora que vostedes teñen abandonado, dúas peticións que piden que vostedes corrixan toda a reforma legislativa que levou a clase traballadora a vivir na indefensión, que sitúa os propios xuíces nunha dificultade tremenda para dictar sentenzas que sexan xustas. Vostedes impediron a xustiza. É verdade que vostedes fan que se cumpla a legalidade, pero como a lei inxusta, vostedes o único que amparan é a inxustiza. Polo tanto, eu espero que vostedes voten a favor desta iniciativa e defendan por primeira vez os dereitos da clase traballadora e a limpeza e a ética e o compromiso e o cumplimento dos contratos que a administración e a empresas privadas teñen. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Para formular a proposición non de lei do Grupo Parlamentario de Alternativa.